Hoxe o equipo de festeiros desprázase á localidade de Ortigueira, onde viviremos moi de preto a cultura celta, o festival e tamén visitaremos o camping e a praia de Mourozos. Ortigueira ten un centro histórico con moito encanto. É pequeno, así que poderás percorrelo en pouco tempo. A primeira parada está clara. É a Praza do Pobo, coa igrexa de Santa Marta e a Casa do Concello, os seus parques e o seu porto. A praia máis importante da zona, Praia de Mourozos. Ten cantís con vistas de vertixe, faros e miradoiros, como o do Cabo Ortegal, situado na costa atlántica española, dentro do municipio de Cariño. Benvidos a festeiros, benvidos ao Festival Internacional do Mundo Celta. Un festival que leva 46 anos de música folk en directo, gratuita, e que fai evolucionando no tempo dende o ano 1978 ata a actualidade, e hoxe pois non ten nada que ver con aqueles comenzos porque hoxe nos visitan máis de 100.000 persoas en calquera das edicións nas que estamos dende o ano 2000 en adiante, non? O que se pode esperar o que veña aquí a Ortigueira a encontrar un entorno, unha contorna maravillosa na playa de Mourozos, no Pinar de Mourozos, onde hai acampada onde vas a encontrar un ambiente fantástico de confraternidade, e logo estaría a parte do que son os concertos que se fan no centro da vila, donde todo o mundo pois disfruta dos obradoiros, de moitas cuestións que temos ao largo dos 4 días que dura o festival, donde calquera persoa pois vai a poder disfrutar de grupos a nivel internacional, a nivel nacional, de música folk, e pasamos a ser neses días o epicentro da música folk mundial, non? O que se pode encontrar unha persoa que veña a Ortigueira pois son entornos paradisíacos, no mar, na montaña, donde poden ver o mellor banco do mundo, que está situado nunha das nosas parroquias en Loiva, e donde poden apreciar o que serían as paisaxes e o que sería a xente amable, os veciños e as veciñas de Ortigueira, que os van a acoller con unhas ganas de que esas persoas volvan o ano próximo. Por lo tanto, si queren vostedes pasar uns días en calidad a nivel de música folk, teñen que visitar o Concello de Ortigueira. A primeira hora da mañá xa estaban con todos os preparativos nas rúas de Ortigueira. Ás 11:30 da mañá comezou o desfile das nacións celtas por toda a localidade. Ortigueira ten 4 días cheos de música para disfrutar, sobre todo non solamente da paisaxe e da gastronomía, sino musicalmente. Dende as 12 da mañá ata as 5 da mañá pode todo o mundo disfrutar do festival, na calle, no teatro e incluso, obviamente, na zona dos conciertos. O proceso dende o ano 1978 que se realiza o festival por primeira vez ata agora cambiou moitísimo, dado que, bueno, empezamos obviamente con un presuposto un pouco humilde e a día de hoxe non se pode comparar con aqueles anos, pero sin dúbida alguna cabe destacar a partir dos anos 2000 o festival é cando se profesionaliza un pouco, aí sí que colle máis forza, non? Empezan a cambiarse moitas cousas, incluso a música de rúa aparece neses festivales e aparece tamén o xénero no teatro, na igrexa, actividades realizadas como obradoiros de baile para todo o mundo. Inténtase incrementar cada ano unha nova actividade. Este ano, como novedade, tamén metimos o Peque Festival, simplemente porque os nenos pequenos tamén necesitan disfrutar de Ortigueira e da música. El Festival de Ortigueira para nosotros ha sido muy emocionante porque la gente ha respondido muy bien desde el primer día. Llegamos el jueves y tocamos ese mismo día aquí en el escenario grande y pues muy bien, la gente nos acogió perfectamente,
Nos han felicitado mucho, nosotros hemos estado muy contentos de mostrar lo que sabemos hacer, encantados de transmitir ese entusiasmo al público. Es que lleva décadas existiendo. Hay unos grupos bastante interesantes, los de bretones, irlandeses, franceses, gallegos. Bueno, tremendo. Y la gente joven que hemos encontrado por las playas, un ambiente impresionante, multicultural, multifuncional y súper... Despois dunha longa xornada fomos descansar nun hotel con moito encanto en Espasante, o Hotel Orillamar. O ano que ven voltaremos.